Aquí cómenos as velutinas, atácanos, hasta parecen como avionetas pasando por nós e todo. Así de desesperados se senten os veciños de Cures, en Boiro. Levan semanas agardando pola retirada de varios niños de velutina existentes en diferentes lugares da aldea. Hai varios niños, eu que sepa, hai 4 nidos deles, polo menos. Un está aquí e 3 están ali adiante, ao lado das viviendas, concretamente. A pesar das reiteradas chamadas ao 012, o teléfono habilitado pola Xunta para tal fin, nada se sabe. Eu chamei á Xunta varias veces e se os agentes están ocupados non fan caso de nada, chamei 3 veces, non viñeron a mirar ni nada. A situación é, segundo eles, insostible e, ademais, especialmente grave, xa que na aldea viven varias persoas que son alérxicas ás picaduras deste insecto. Hai xente que é alérgica totalmente, porque hai un señor ali nunha vivienda que ese pícalle e non sei se irá a tempo chegar a Boiro. E que non acude nada e nada, pois tenemos que mirar unha solución. Imposible vivir porque saliu, eu teño un neto que veu ali á pista e veu unha picoulle nunha perna. E a min casualmente, ayer ainda me picou unha aquí nun ollo que teña ainda aquí un pouco, se fiades, non sei se vedes un pouco hinchada aquí. Pois pegoume aquí, pasa, e picoume, que morden, eu non sei, pero pasa. E se digo así, isto é insoportable todo isto que hai. E non fan caso, e a Xunta falan tan pronto sepan dun nido non sei que veña que avisar e non hai con quen falar. Desesperados agardan a que coa máxima urxencia posible a Xunta proceda dunha vez á retirada de todos estes niños de avespa asiática que tantos problemas lles están a causar.